Ben, estamos aquí no estudio máxico da Retirosa Coiro Cangas co Super 8, vieron ata aquí a gravar o que o seu novo disco. Primeira pregunta, por que vides entón ata aquí ata Cangas, non en Ordes, non vos deixan gravar ou que? A nos dixeronos que aquí se comía ben, e quedaba ben de beber. Ao fin, podemos confirmar que se quedaba ben de beber. Nada. E íamos hasta aquí porque justo nos ve o mundo. Montamos o grupo para iso, non? Hai que ir por sur. Para hacer bien el amor hay que ir al sur, ¿no? Somos muy fans de ese rollo. Bueno, siempre en Zeta Música siempre estamos buscando exclusivas, entonces hay que preguntar si ya tenemos nombre. ¿Hay exclusiva con nombre de este nuevo trabajo o ainda está por ver eso? No, ainda está por ver, joder. Ainda tenemos que hacer bien las canciones y todo el rollo y después ya buscaremos un nombre para el disco. Pero bueno, tenemos ahí algo mirado ya. Igual... A ver, arranca. No sé si es igual con tu chalgo, pero en privado. Bueno, Super 8 é un grupo que fai rock, non? Se pode, as etiquetas gustan, música, somos surf, música surf, somos surfistas. Sou de surfeiros. Surfistas nazis ou surfistas no, non nazis? Somos de extrema esquerda, nós. Contar, sou de Siriza, entón? No, somos de Beiras. Pasou de, por parece que pasou de moda, pero nós somos de Valle Escola. Sí, pintas somos. Hai cambios de estilo no, neste novo disco ou mantedes a liña xente? No, do anterior, o sea, non mantemos nada. Que nós collemos, marcamos unha pizarra, ritmo, letras, estilos, acordes, todo eso non o facíamos, o fixamos. E agora somos máis blandos, máis comerciales. Creo que o punk está ben, pero chega un momento que maduras musicalmente e apetece facer un rollo máis experimental, máis... xojar que as texturas do sonido, ca propia creatividade que te saca a mente, sabes? Ese rollo. vai a ver xira de presentación. Bueno, como son os prazos? Estades grabando ainda no medio do proceso de grabación? Canto vai tardar en estar? Ou, bueno, se se pode dicir ou se pode aí albiscar pagando estar o traballo na rúa? E despois vai a haber algún tipo de xira para presentalo? Pensamos que en abril ou maio máis ou menos teremos o disco. Despois xa temos algunhas fechas máis ou menos cerradas. Pero bueno, ese curro de Iago, que nos busque que nos busque a puta vida, ¿eh? No, pero tedes, podes confirmarse algún sitio por aquí, des ir fora tamén, dixernos, ¿no? Que ides andar un pouco tocando por o estado adiante, como é? Sí, bueno, a fecha máis ou menos que temos pensada pa presentar o disco será 1 ou 2 de maio. Entonces antes vamos a facer a nosa primeira gira española. Imos ir a Madrid, a Salamanca, a León, imos a 6 ou 7 sitios ahora. E despois co disco, cando presentemos, xa sairá a gira galega e polo medio mezclado, concertos da... Temos máis fechas para despois para o disco. E contesté a tua pregunta. Penso, Entón, primeira xira por España, ¿no? Porque con este tema rompedor, este novo joven, tierno e español, pensades petar as listas de éxitos do mundo mundial ou como é? No, xa os petamos. Xa están petados, sabes? Que te crees, non vamos salir nos por aí, por España de antes, se non petáramos xa. No, a ver, contamos de facelo ben, tío, que a xente de fora empeza a entender un pouco de galego, esas cosas. Labor pedagóxico. Claro, tío, joder. Somos mini profesores da música. Eu son profesor, Eres profesor? Sí, sí, non da autoescuela, pero son profe de mates. Esa canción, mira, o que xeixo é todo mentido, tío, de queremos enseñar o galego, non, tío. Esa canción conta a vida de Beiras, tío. De cando chega a casa, a muller lle di o rollo de deixar o nacionalismo e vaseme ya e tal. Pues eso está basado neso, tío, non hai outra historia de que galego, nin que política, nin que coño. O sea, así. Simplemente relacións humanas, entón, non? Sí, a nosa é o que nos gusta, a relación humana e tal, o rollo carne. Carne e amor. Carne e amor aquí dende a Retirosa, entón, co Super 8, vamos a deixar que sigan grabando este novo disco. Bueno, temos ali o Javi, que non falou. Javi, queres dicir algo? A pregunta que te vou facer é fundamental. Como deixe traído esta xente aquí a estas horas da mañá intempestivas? Veñeron mansos ou vou traerlos a paus? Pois xe tocou a min, depende. Hai días que igual lhes toca a eles carrexarme a min e xe trouxe, non sei, depende. Sempre ten que haber unha persoa seria, non? Un grupo para que, bueno, para que a cousa vaya para adiante, non? Senón...
Bueno, viñeron de cerca, mellor hai que decir, pois senón... Pero que é así como se xejaban os discos, non, coño? Tanto deitase cedro, nos salimos e vimos sin dormir, está, tío. Claro, que facer o disco como depois se fan os concertos, non? Tamén, senón claro, un pouco estafa, non? Eso sí que é ser fieles ao directo, non tocar todos xuntos. Ser fieles ao directo, chegar de salir e encher tú cerveza, tío. Eso sí que é ser fieles, tío. Gastropunk, non? Era a movida, tío. Pois non somos drinking punk, tío. Bueno, pois, variedade de estilos no país, gastropunk, drinking punk. Pues nada, aquí quedades con Super 8. Princesa, miradme para los ojos, yo miré siempre estetas que una noche teño más que un carro de muchas leiras. Yo era de Santa y el día era de Cerceda. Tienes unos compas, salías a frecuencia y yo era.